que é a porta. Así que para todos vos non hai espacio para bailar, pero que queran andar unha porta, pois ten iso.
voltamos ás muñeiras e contamos outra vez as nosas mozas do baile, a muñeira de Vila de Cruces. Bueno, pues vai chegando a nosa intervención. Tivemos un vallados porque chegaron 3 peixes da Coruña, que seguido